o liderado. Y esto danos unha idea da igualdade que hai neste grupo primeiro da segunda división B, que non acabamos de situar moi ben os equipos, porque dos cinco primeiros non gañou ningún. Non gañou nin o Ourense, nin o Racing, nin o Oviedo, nin o Zamora. Están sumando poucos puntos os equipos deste grupo. Sí, pois o Ourense, a pesar de perder, e tendo un partido menos que o Racing, que o Oviedo e que o Zamora, segue como líder. Ourense, que encaixou o gol nunha saída un pouco precipitada de Pato, o tanto marcado por Herreros. Un Club Deportivo Ourense que levaba cinco victorias de xeito consecutivo. Tampouco se lle pode pedir Tito a Ourense, no, que vaya a gañar todo, ¿no? Para nada, creo que vaya con ese ritmo. No, creo que están facendo unha temporada espectacular, creo que acertaron moitísimo nas incorporacións para o grupo este ano e penso que, mira, están facendo tremendamente ben e bueno, o fútbol tens que perder. Por certo, que esta é unha xogada polémica, penalti por mans de Josu, que ademais lle custa a expulsión, cartón vermello directo. Sí. Foi prácticamente co que acabou o partido, o tanto marcado polo Logroñés, e un Luisito que ao final do partido estaba máis que cabreado. Jugar 14 contra 11 e despois 14 contra 10, pois ningún equipo é capaz de aguantarlo. E hoxe nosotros non fomos capaces de aguantarlo. É vergonzoso o que nos pasou hoxe aquí. Pero de verdad que sentí auténtica vergüenza. Non le pude dicir nada porque ya, si le digo, me caen 30 partidos, si le digo algo. E preferí callar porque hoxe un día te dan, outro día te quitan.